Consideramos que o sector da automoción está formado por empresarios, multinacionais e traballadores. Pois sí, señora Romero, nós defendemos os traballadores e non defendemos os beneficios da empresa. Esa é a diferencia entre vostedes e nós, que vostedes non lles importa falar do sector para disfrazar que a quen lle vai ben nestes anos é o empresariado e as multinacionais. E a que lle vai mal é os traballadores. E sí, señor Losada, nos falamos de explotación laboral. Por moi dramático que sone, o que é dramático é a realidade. E hai explotación laboral, evidentemente, e en aumento. E ademais aplaudida polo Partido Popular, que a maquilla con frases e palabras moi bonitas, competitividade, industria 4.0, etc. O que hai, evidente, é unha perda das condicións dos traballadores e un aumento do poder das multinacionais como a Citroën. Claro que queremos que haxa traballo, que haxa condicións laborais dignas, que haxa un proxecto económico para este país que xere riqueza, e precisamente, señora Romero, nos opoñemos a todos os proxectos que defende o Partido Popular que son propios do Terceiro Mundo e que, de feito, fan que vostedes destruíran, dende que goberna o señor Feijóo, 143.000 empregos. Vou non repetir, porque, claro, non teño tantos altavoces como o Partido Popular. Cando vostedes chegan, había 1.153.000 ocupados. Hoxe hai 1.032.000. Son 143 empregos que están destruídos. E moitos deles foron da industria, do sector da automoción e das industrias que vostede está citando como solución a todos os problemas deste país. Por tanto, non hai sector da automoción. Hai empresarios, hai traballadores e nos, evidentemente, defendemos os dereitos dos traballadores e a que poidan vivir dignamente todas as persoas, cousa que vostedes tampouco garanten. E con respecto ás axudas, señora Romero, aínda que tamén é certo que puidemos incluir o Estado neso, como que a Xunta non lle dá axudas a Citroën? Como que non lle dá axudas a Citroën? Directas e indirectas e semi-indirectas. Claro que lle dá por moitas vías que lle podía explicar, pero de todos xeitos, como di o señor Losada, nos tamén as temos pedidas, tamén podían facer unha relación das axudas que non dan e que se negan a dotar. Claro que se lle dan axudas, se están dando axudas todos os días. Por tanto, nos pensamos que era de lógica, se buscamos o interés xeral, ligar as axudas públicas que se den ao mantemento dos empregos e das condicións laborais dos traballadores. Xa vemos que o Partido Popular non lle interesa defender aos traballadores deste país. Moitas gracias. Gracias, señor Sánchez. Pasamos a debatir en último lugar a proposición 45.529 do Grupo Parlamentario Mixto.